A tan só dous días da finalización do contrato entre FCC e a Mancomunidade Serra do Barbanza para a xestión da planta de compostaxe de Serbia, non está clara aínda a continuidade do servizo. A intención da entidade supramunicipal é propoñer á empresa unha prórroga de 2 anos ampliable ou máis, algo que non convence os traballadores. Hai anos que veñen advertindo, ou igual que o BNG, na necesidade de elaborar novos pregos e sacar a concurso a concesión. Levan non meses, senón anos advertindo de que esta concesión que se vai rematar en horas, podemos dicir, se iba a rematar, non? É unha cousa que tamén levamos anos advertindo, pois mesmo desde 2018 leva advertindo o BNG, claro, agora atopámonos con que se vai a propoñer unha prórroga de 2 anos máis 1 a empresa adxudicataria, pero que non sabemos se esta empresa vai a aceptar, non? En consecuencia, pois claro, agora parece que hai unha intención, veremos se esa intención realmente se fructifica, de realizar esos pliegos, pero esa intención chega moi tarde. E agora, esa inacción por parte dos anteriores presidencias da Mancomunidade, pois nos relega a unha situación na que mesmo os traballadores e as traballadoras están negociando un novo convenio, e digamos que toda esta incerteza pois non lles apoia, non, a hora das negociacións coa empresa. Ademais das condicións dos traballadores, preocupa a falla de capacidade do vertedoiro no que actualmente se depositan os residuos non reciclables. A empresa non dispón dunha alternativa provisional, polo que se vería obrigada a trasladalos a Sogama. Tamén temos o problema de que estáse colmatando mesmo o lugar onde se leva o lixo, non? Que se vai a facer? Vai a dar tempo a facer un vertedoiro provisional? Vai a haber que durante un tempo transitorio levar o lixo a os rexeites, non, de lixo, o lixo que non se xestiona na planta, a Cerceda ou a calquera outra planta? Que cartos vai a implicar isto? Quen os vai pagar? É unha serie de incertezas que son moi problemáticas para toda a ciudadanía, pero sobre todo para os traballadores. Demandan tamén modificacións na planta para cumprir coa nova normativa europea que implica o remate do modelo húmido seco en beneficio do sistema de xestión de 5 fraccións. O próximo luns está prevista unha xuntanza do Comité de Empresa para analizar o novo escenario que se abre a partir do fin da concesión.